A Xunta financia con 15.000 euros as obras de mellora da Escola Infantil Pública de Porto do Son. Unha das zonas nas que se actuou foi no patio, renovando o céspede. A conta atrás para o inicio do novo curso escolar está xa en marcha. Por iso, o xerente do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar, Perfecto Rodríguez, está a visitar as escolas infantís autonómicas. Esta mañá foi a quenda do centro de Porto do Son, onde se están a realizar diversas obras aproveitando as vacacións de agosto, xa que o venres día 6 é a xornada de portas abertas e comezas o curso o 9. Entón, dentro desas tarefas, pois están facendo distintas, melloras ou arreglos que están facendo. En concreto, aquí en Porto do Son, pois está mellorando todo o que é o pavimento do patio exterior, porque estaba bastante deteriorado, entón se puxo un césped artificial que vai mellorar bastante, porque é unhas cousas que máis se utilizan, aparte de actividades máis de mantemento, como pintado, etc., non? Este caso concreto se inverten 15.000 euros nestas melloras, pero bueno, tamén facendo unha visita para ver como está funcionando. A matrícula aquí en Porto do Son é importante, bueno, como sempre, unha das escolas que ten unha afluencia que prácticamente se completa a matrícula. Matrícula que un ano máis se pechou ou cubrise os 41 prazas dispoñibles para todas as franxas de idade. O alcalde sonense, Luis Oujo, estivo tamén na visita e agradeceu o apoio da Xunta en todo o que precisa o municipio. Ademais, esta escola que acabamos de dicir agora, de 41 plazas, incluso creo que xa hai lista de espera, vale? E iso é moi boa noticia, porque temos nenos e porque tamén é bo que as plazas que ofertamos que estean ao 100%, non? E xa non este ano, senón todos os anos, no verán se aproveita para facer esas pequenas reformas, esas pequenas melloras que os docentes e os pais nos solicitan, non? Ademais, a Consellería de Política Social e o Concello de Porto do Son asinarán agora en setembro un convenio para facer unha inversión no centro de día municipal. Neste caso van ser 50.000 euros para mellorar o espacio exterior, o peche, determinadas necesidades que lle planteou no seu momento o alcalde a Conselleira de Política Social, a Fabiola García, e que, xa nos tramitou toda a solicitude do Concello e ora en setembro tramitaremos o convenio para que se poida xa formalizar e o Concello poida contratar as obras. A idea é, seguir colaborando entre ambas administracións, entre a Xunta de Galicia e o Concello de Porto do Son. Unha actuación moi demandada, segundo apuntou Oujo. O cierre perimetral e é porque nos decían os propios docentes e personal que leva o centro de día que se fixemos o cierre este perimetral, pois a xente nosa maior, que tamén está sempre ao 100%, que as plazas que ten ofertadas, que son 40, que podían salir ao exterior os nosos maiores e disfrutar un poquinho da contorna. En este momento non poden facer porque teñen medo que se lle marchen, que se lle escape, non? Que nós, como Concello, económicamente, non podíamos afrontar e por eso a axuda que nos dá a Consellería, non? O xerente do Consorcio Galego de Servizo de Igualdade e Benestar recordou que este será o terceiro curso que a Xunta financia, polo que será gratuito nas escolas infantís de Galicia, tanto públicas como privadas ou de entidades sociais.